El ratón, tío, no sé dónde hostia se mete. Dios. Bueno, buenas tardes a todas y a todas de nuevo, desde aquí, desde Lugo, de la provincia de Lugo, desde Taboada, nuestra 13ª subida a Taboada. Xa escoitades o ruxir dos motores, xa escoitades que está en marcha a última manga oficial, a cuarta manga oficial, a que cerra a edición do ano 2026, que porá o broche final, como digo, a esta edición. Eu creo que de momento unha nota máis que salientable por parte da escudería Taboada e como se está desarrollando o fin de semana. Como digo, xa temos os motores a ruxir, xa está en marcha esta cuarta manga oficial coa saída dos participantes da regularidade. Xa está en pista Manuel Ángel Díaz, acompañado de Miguel Ángel Díaz, así como Cristian Castro, acompañado de Rodrigo Tielas, e Abel Yáñez, acompañado de Lorena Salgado, que foron os últimos en tomar ahora mismo, pois xunto a Darío Amorín e Francisco Rigueira, os últimos, como digo, en tomar a partida. E o que podemos dicir, Quique, nesta cuarta manga é que vamos ter pois dous ausencias máis que notables, non? Porque vemos que non baixaron nin Jorge Pérez Alonso, o que se vai facer coa victoria en Carrozados, nin o piloto coa victoria absoluta, que non é outro que Jacobo Senín, que tamén por uns problemas técnicos decide rexeitar esta cuarta manga. Ten os tempos xa, bueno, válidos para facerse coa victoria nesta subida a Taboada 2026, por lo tanto salientamos estas dúas baixas, non? Sí, como falamos xa onte, temos a particularidade de que hai que coller un tempo de cada día. Senín xa ten un tempo de onte, mais o tempo que fixo na manga anterior descarta facer unha última manga e poder generar un problema máis grave, digámoslo así, no motor da nova NPC1. Problemas tiña, non? Sí, salientaba uns pequenos problemas coa culata, parece ser, como é lógico e normal, mellor parar a tempo e non provocar unha avería máis grande, tendo os tempos xa que o van facer campeón desta subida na general. E Jorge Pérez Alonso, que salientaban tamén uns pequenos problemas de última hora que fan que non tome salida nesta cuarta manga oficial. Así é, aínda así, aún non facendo presencia nesta cuarta manga oficial, decir que vanse facer seguramente coa victoria, porque non, lóxicamente, éramos favoritos e marcaron os pronósticos. Por lo tanto, pois, aínda que non estén presentes nesta cuarta manga, pois sí que podemos decir que son os dous homes que se van facer coa victoria en Carrozados e non Carrozados. Nos seguintes clases sí que temos moitas loitas aínda por definir nesta cuarta manga, por lo tanto a emoción en todo alto. Xa acabaron os de regularidade, que, bueno, pois despois daremos a clasificación de regularidade. E tamén temos en liza xa os de velocidade, neste caso José Manuel Areán, a Renault 5 7 Turbo, que xa tomou salida, xa tomou partida, así como José Pablo López do Tem Repauto con Citroën Saxo, Bruno Varela Ulloa da escudería Taboada con Renault 16 válvulas, que foi o último en partir. Como digo, Quique, aínda moitas cosas por delucidar en diferentes clases e categorías. Temos as espadas por todo lo alto, non? Tanto na 5C como na 5B. Deseosos tamén estamos de que empecen a aparecer eses primeiros tempos das diferentes categorías que acabamos de mencionar, e ver ao final quen é capaz de levar o gato a auga en cada unha delas. Así é, Quique, según vayan chegando os pilotos, iremos refrescando esos tempos en Anube Sport, cun traballo fantástico por parte dos cronometradores nesta subida a Taboada. Xa tomou partida tamén Marcos Rodríguez da escudería Taboada co Opel Corsa GSI. Turno ahora para o Convento Motorsport, non é outro que Noé González Fernández con Peugeot 206 XS, que tamén toma partida nesta cuarta e última manga. E como digo, Quique, pouquiño a pouco, según vayan chegando pois esos primeiros pilotos a línea de meta, iremos refrescando esos tempos para depois facer a clasificación final.
Vaya saída de Opel Corsa de Rubén Teijido Álvarez de Senra Sport, a verdad que puxando forte, vai darlo todo nesta última manga e a verdad que Quique, con ganas, Sí, a verdad que Rubén salía ahora apretando máis si cabe, non? Dando un xiro máis de tuerca para ver si é quen de acadar un podium nesa competida categoría 5C. Turno ahora para o Citroën Saxo de César Figueiras Ledo, escudería Taboada, escudería da casa. Esa 5C tamén, como ti dis, tan disputada. Temos tempo xa na categoría 5C en meta. José Manuel Areán Saborida, que deixa un tempo de 2.12, 1.78, e Bruno Varela cun Renault Clio deixa un tempo de 2.03, 0.92. Toma de saída tamén para Francisco Pérez Méndez, Tino Racing con Peugeot 206 XS, que toma partida. Onte un pequeño susto, pero todo solucionado, con ganas de acabar esta cuarta manga e dar por finalizado así a súa participación en Taboada este ano. Temos tempo en meta xa para Marcos Rodríguez Díaz, Cooper Corsa GSI, cun tempo de 2.06, 6.99. Dorsal 51, Carlos Rodríguez Pérez de Escudería Pontevedra como Peugeot 106, que tamén xa toma partida, enfoca os primeiros metros para completar, como decimos, esos 3 kilómetros, 300 metros que fan, que completan o recorrido diseñado pola Escudería Taboada. Tempo en meta xa para Noé González Fernández, cun tempo de 1.57, 4.23. Partida para Miguel Vázquez González de Gali Racing con Citroën AX, xa na 5B, que tamén toma partida. Tempo en meta para Rubén Teijido, que para o crono en 1.53, 3.49. Saída para o incombustible Antonio Mosquera, o Ourensán co Suzuki Swift Sport, que se comportou, a verdad, que fantástico, a montura pues nipona, porque durante todo o fin de semana ni un solo problema, e a verdad que facendo disfrutar a Antonio Mosquera. Temos tempo en meta xa para César Figueiras co Citroën Saxo, 1.51, 9.20. Motor BMW Ruxil xa, o BMW E36 de Alberto Pereira Blanco, da agrupación deportiva Noroeste Motorsport, o que enfila estes primeiros metros. Destacar, Samuel, o tempo de César Figueiras Ledo co Citroën Saxo, que baixa casi 3 segundos, o mellor rexistro acadado no ano 2025 por el mismo coa mesma montura, Pois con bo sabor de boca que se vai marchar esta cuarta manga, porque a verdad, tempazo para él baixar 3 segundos nun recorrido de 3 km e medio, pois as contas son fáciles, 1 segundo por kilómetro, por lo tanto máis que contento. Cando tiñamos a partida de Óscar Franco Muiños da Escudería Pontevedra con Renault Clio de 16 válvulas. E temos tempo xa para Francisco Pérez con 2.04, 2.49, e damos por finalizada a 5C e vamos de cheo coa 5B. Turno para David Rodríguez Sandoval, la Escudería Carballiño co Opel Corsa tamén encuadrado nesta 5B tan disputada, como digo, con ganas, afrontando todos os pilotos esta derradeira manga a que pon punto final a esta edición 2026. Temos tempo xa nesta 5B, pues, primeiro deles para Miguel Vázquez co Citroën AX, que deixa o crono en 2.01, 2.56. Sonido inconfundible, non é outro co do Renault 5.7 Turbo de David Suárez de García, que tomaba salida tamén enclavado nesta 5B. Tempo para Carlos Rodríguez en meta, que deixa o crono en 1.51, 3.81. Tempo tamén para Antonio Mosquera, que deixa o crono en 2.08, 7.24.
Turno para Rodrigo Álvarez Rosendo da escudería Pontevedra, co Peugeot 206 RC, que tamén é última manga para él, afrontando con moitísimas ganas desde esta línea de salida. Espectacular o empuxe a saída de Eduardo Domínguez Fernández do Convento Motorsport con ese Peugeot 206 RC, que a verdad que notase que está moi afinado, con unha tracción a verdad que increíble, pasou en tracción dianteira, saindo a verdad que buscando con todos os primeiros metros. Así é, Samuel, exprimindo o máximo potencial dos 206 para conseguir alzarse coa vitoria nesta 5B. Temos xa máis tempos en meta. Alberto Pereira 2.21.3 e Óscar Franco Muiños 2.01.2.4.3. Chega tamén David Rodríguez Sandoval cun tempo de 1.52.668. Cambiamos xa tamén a hora de clase. Dentro da 5A xa tomou partida José Manuel Castro Martínez, escudería local, a escudería de Taboada, con Renault Megane Coupé. Peugeot 207 neste caso para Jorge Rodríguez Enjo, de Rally Actividad Competición, o que toma partida, como digo, con o seu Peugeot 207 Cup. Tempo en meta para David Suárez co GT Turbo, que deixa o crono en 1.57.638. Noel Novoa Vázquez co seu BMW E36 da escudería Carballiño, que se pon xa en marcha nesta última manga. Tempo en meta para Rodrigo Álvarez, que deixa o crono en 1.58.233. Soído tamén o sonido inconfundible do Fiat 131 Abarth de Juan Manuel Carballo, da escudería Lobo Intra, que a verdad que, bueno, como digo, é sonido inconfundible tamén do Ourensán, Pechamos a 5B co tempo de Eduardo Domínguez, que deixa un crono de 1.51.017. Moi axustada vai estar esta victoria na 5B. Pasamos xa a clase 4, neste caso Donato Santomé, escudería Lindeza, con o seu Mitsubishi Lancer Evolution 4. Verdad que un placer, unha gozada ter este tipo de unidades xaponesas correndo aquí na montaña galega. Temos o primer tempo xa da clase 5A de José Manuel Castro, que deixa o crono en 2.12.677. Hubo algo tomate. Hubo algo. ¿Está por el bien? Pequena falsa alarma, parecía que podíamos ter a carreira detida, non é así. Máis tempos que nos chegan de meta. Jorge Rodríguez co 207 deixa o crono en 2.03.081. Noel Novoa co BMW en 1.55.128. Como dicía, falsa alarma, seguimos en competición, seguimos coa manga pois lanzada. Renault Clio de Alexis Souto Rivas de Galicia Motorsport, dorsal 34, o que facía acto de partida. Pechamos xa a clase 5A co tempo de Juan Manuel Carballo co 131, que deixa o crono en 1.54.400.
o van activado nese caso de o Mitsubishi Lancer de Antonio Cid, e máis taller competición, como dicía, van activado modo competición para afrontar esta cuarta e derradeira manga. Temos xa o primeiro tempo da clase 4 de Donato Santomé, que deixa o crono en 2:06.788. Cambiamos de modelo, non de marca, Mitsubishi Evo 6 para Francisco Javier Ferrero de RMC Motorsport, que tamén afronta estos primeiros metros. Salida para o piloto luso, para Joao Carlos Vázquez Gómez de escudería Talariño, co seu MV 392C, xa na clase 3. O ruxir deste caso do Toyota Yaris N5 de Manuel Rigueira Fernández da escudería Taboada, dorsal 30 para él, que disfrutando do vehículo de chegado desde León, desde RMC, por disfrutando, como digo, dese vehículo, pois afrontando esta cuarta e derradeira manga. Tempo en meta xa para Alexis Souto, que nos deixa un crono de 1:51.377. Saída pro vigués para Miguel Ángel García Maki, o Citroën Saxo, que tamén, como digo, tempo. Ahora vamos cos tempos, Quique, o dar el agradecemento a Gubi Social Media, así como a Izan Gómez co seu segundo dron. Tiñamos a salida a partida de Rubén Blanco Pereira de Senra Sport con Midget Super Turismo. Tempos da clase 3 xa en meta, Francisco Javier Ferrero deixa o crono en 1:50.162 e Antonio Cid deixa o crono en 2:00.019. Empuxe total para o Peugeot 306 Maxi de Manolo Senra, deixando a súa firma no asfalto lucense nesta saída. Última mangra tamén para o veterano piloto de Dumbría. E últimos dos carrozados nesta edición 2026 para Javier Carballo Fernández co seu Porsche 991 GT3 Cup, o que toma línea de salida, o que xa enfronta esta cuarta e última manga. Quique, damos por terminado, por rematado a sesión de carrozados nesta subida Taboada 2026. Así é, temos máis tempos en meta, concretamente Manuel Rigueira Fernández o crono en 1:53.135. Xa os non carrozados na pista, neste caso Iago Puertas Pombal da escudería Pontevedra con Jacar Cross, o que afronta esta última subida. Vemos la complicación que é sair con Carcross. Al final ten un mecanismo que hai que telo moi ben activado para facer unha boa saída. Neste caso Martín Torres Sampaio con Quincar, o que tomaba a saída. Temos xa tempos en meta. Joao Carlos Vázquez co BMW que deixa o crono en 1:49.287, Rubén Blanco 1:45.476 e Manolo Senra 1:46. Saída tamén para o dorsal 22 para Alejandro Pereira Amoedo de Taller de Competición, la base para él de vehículo o modelo de Carcross que está utilizando nesta subida Taboada.
E tempo en meta xa para Javier Carballo co Porsche, 1:41.655. Semos bravo para Efraín Díaz de Taller Competición, que era o último piloto en Porsche marcha desde a línea de saída. Turno para Daniel Vázquez Iglesias de Escudería Pontevedra. La base RX01 para él en esta clase 8. Y afronta también con ganas a cuarta manga de esta subida. Tempo en meta xa para Iago Puertas co Jakar Cross, que deixa o crono en 1:51.781. Pablo López Padín, Peña Autocross Arteixo, que tamén fai acto de salida. Tempo en meta tamén para Martín Torres, que deixa o crono en 1:52.583. Dorsal 17, José Luis Sotero Gómez con Jakar da Escudería Taboada, Escudería da Casa, que tamén se pon nesta derradeira manga en saída e xa comenzando os primeiros metros. Tempo xa para Alejandro Pereira, o becado da Federación Galega, con la base RX01, que deixa o crono en 1:48.077. Fernando Varela Costolla, Cosemoj, que tamén se pon en andaina desde a Escudería Gali Racing, como digo, afrontando a última das cronometradas no día de hoxe, en que pon final a subida Taboada 2026. Destacar, Samuel, a mellora constante en cada unha das mangas do becado da Federación Galega, Alejandro Pereira. Así aquí que mentras saía Aarón Gómez Sexto, o Jakar, como ti dice, o progreso que é o que se busca, o progreso claramente do becado da Federación Galega en cada unha das mangas. Temos máis tempos. Efraín Díaz, Cosimov Bravo deixa o crono en 1:49.318. Pablo López, que acaba de entrar ahora mismo deixando o crono en 1:44.759. Saída para Adrián Picaño de Escudería Estradense con Jakar Cross, as últimas unidades de Car Cross que xa se dispoñen a tomar partida nesta cuarta manga. Mellora significativa de Pablo López Padín, pese a eses pequenos problemas tamén que vemos que ten no seu la base SX01, deixando o crono en 1:44. Joaquín de las Heras Novo con la base SX01 de Escudería Pontevedra, o último en partir desde esta línea de saída. Tempo tamén para José Luis Sotero co Jakar, que deixa o crono en 1:56.047. Turno para Adrián Pereira Losada de Convento Motorsport, la base SX01, que tamén dando todo nestes primeiros metros da súa última ascensión. Tempo en meta xa para Fernando Varela Costolla co Simox Trofeo, que deixa o crono en 1:49.606. Tempo tamén para Aarón Gómez co Jakar, que deixa o crono en 1:50.386.
Bueno, temos a carreira detida xusto no momento que se dispoña a sair neste caso Daniel Fernández de Expósito, pois xusto nos primeiros nos intros que iba a sair pois para no desde dirección de carreira. Vamos a ver que aconteceu. Un dos pilotos que saiu antes, parece ser que temos un carcross que puido haber tocado un saco pois temos a pista que limpa a pista. Vamos a ver se é así. Temos máis tempos en meta, Samuel, de Adrián Picaño Collacar, que deixo crono 1.50.612, Joaquín de las Heras cola base, que deixo crono 1.48.481. Como digo, tratando de recuperar información do sucedido pois nos primeiras partes deste trazado, porque xusto como digo, cando iba a tomar partida Daniel Fernández de Expósito, volve ao lugar de partida, volve a salida. Vamos a ver se temos información do dorsal que temos tempo xa en meta de Adrián Pereira Losada cola base, que deixo crono 1.46.892, e todo semella, Samuel, que hai que facer unha mención. Hai que esperar obviamente a que se fagan os sumatorios de ambos días de competición, pero todo semella indicar que Pablo López Padín na súa primeira incursión no Campeonato Galego de Montaña vai a cadar a segunda posición na clase 8 dos Carcross. Se te parece, Quique, como depois vamos a ter un pouco de presa ou acabar a manga porque temos que ir a esa entrega de premios, a ese reconocimiento a todos. Por lo tanto, mentras arrancamos, vamos a ir xa repasando pouquiño a pouco as diferentes clasificacións que xa son definitivas, empezando sobre todo por esa 5C, depois diremos a regularidade, cando fagamos as contas, non sei se tes un pouquiño as contas feitas, bueno, depois farémolas, e vamos coa 5C para dar xa a esa clasificación que xa é definitoria. Vamos co tempo de César Figueiras Ledo, que deixou o crono 1.51.920, seguido de Rubén Teijido co Opel Corsa GSI 1.53.349, e terceiro Noé González con 1.57.423. Isto foi na manga, vamos a picar aquí na xeral desa clase, porque xa podemos dar a xeral definitiva. Esa xeral da 5C que ainda está por confirmar, ou vamos a ir aquí, picamos a ver con esa 5C, como dicía, estamos buscando, actualizando, dándolle ese F5 para actualizar, para ter todo correcto e poder dar eses tempos que de momento, claro, non hai información hasta que se complete esa manga, non temos a información, pero sí que podemos decir que completada, 5C, a 5A, a 5B, estábamos en disputa a 4, a 3, a 2, estamos en disputa desa clase 8, donde, bueno, parece que xa o percance casi o temos solucionado, por lo tanto, vamos poder seguir con esta cuarta e última manga. Son por zonas conflictivas. Eso es recóndita de 13. Bueno, parece que solventados, coitamos de novo ruxir dos motores. Temos de novo en línea de salida a Daniel Fernández de Expósito, que a facía Ahora sí, salida real para Daniel Fernández Expósito da escudería Taboada con Jack Carcross,
que enfila estes primeiros metros, a verdade xa con un trazado en fantásticas condicións, con grip, con temperatura excelente. A verdade que o fin de semana nese aspecto non nos podemos queixar aquí, que simplemente perfecto para a práctica deportiva do motorsport. Temperatura idónea durante toda a fin de semana para a práctica do automobilismo deportivo, cousa que hubiera sido bastante diferente se hubiera chovido nestas primeiras mangas de hoxe, como estaba previsto. Polo que miramos, efectivamente, vai nos respetar. Parece que despois, xusto cando demos por finalizada a subida contra tarde, sí que parece que poden chegar as pingueiras. Pero bueno, na disputa de tanto o día de onte como de hoxe, disfrutamos dun clima benévolo e satisfactorio para, como dicía, para a práctica do motorsport. Xa temos tamén o dorsal 7 en carreira, Francisco Cebei da Escudería Taboada, e fai acto de presencia na pista un dos agardados, un dos esperados, Alfonso Bentín, Pisco Bentín da Escudería Pontevedra, Jacar Cross, o clarísimo dominador deste grupo 8, con man de ferro, porque non pode ser outra forma, marcando os mellores tempos, dando espectáculo, pois Pisco Bentín na súa esencia, na súa línea, como falábamos antes, a todas as probas que vai, da igual que sea rally, montaña, non escatima en deixar nada quedar nin na manga de entrenamiento. Incluso falábamos con el, non só en Galicia, sale fora, xa saliu pois noutras comunidades, incluso unha prova en Europa. Ven de ganar fai uns fin de semana a categoría de carcross do Campeonato de España en Estepona. Incluso, como te decía, en alguna prova como en Italia, quero recordar que anduvo por aí, con resultados máis que satisfactorios. Exacto, sí, un máis que estamos cerca. Sí. Como sabedes, a espera dos tempos desos últimos unidades de carcross, pequeniño receso para ver que todo está correcto, que todo está limpo, que todo está ok, e darse a paso esas últimas 5 unidades, porque claramente pois Jelko Álvarez xa foi baixa o resto da carreira. E antes de que nos olvide, porque depois coa voráxine de ir cerrando para recoller e ir arriba a esa entrega de premios, ir agradecendo pois a toda a xente que estamos vendo diante, non? Por suposto, a todos os traballadores da Escudería Taboada, pero tamén os profesionais da FGA, como somos do Coche R, que levan aquí todo o fin de semana pois ao noso carón, ou todo o personal sanitario que se desplazou aquí a Taboada, Protección Civil, bueno, todos os voluntarios, como sabedes, que fan posible pois que este tipo de probas se leva a cabo. Polo tanto, noso recoñecemento e noso agradecemento. Súmome as túas palabras, Samuel. A verdad que hai que agradecerlle e reconocer o traballo e todo o esforzo que fixeron todos os membros da Escudería Taboada, todas as institucións, patrocinadores, todos os que fan posible que estemos aquí rematando esta primeira edición do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña e Circuito Internacional de Montalegre en Taboada. Darles enhorabuena de antemán polo bo traballo que realizaron durante toda a fin de semana, solventando todas as pequenas incidencias o máis rápido posible, remando sempre a seguridade e tendo todo baixo control. Se che parece, vamos cos dous últimos tempos da clase 8 de Fran Cebei, que deixa o crono en 1:48.567, e Alfonso Bentín Pisco con 1:41.704. A perdida da velocidade, o regular que non, sempre marcando, sempre casi clavando os tempos en cada manga, da igual que sean adestramentos, que sea oficial. Non concibo o automobilismo sin darlo todo, dando espectáculo, e polo tanto os tempos reflexados en Pisco, como dicimos, con eses tempazos que o convirten no ganador da xeral da clase 8. Así é, Samuel, a verdad que sale como un martillo, non? E non falábamos fai un pouquiño con el, que tuvemos a oportunidade de conversar un ratiño con el, e nos decía que non hai máis, non hai máis de onde sacar, o coche dá o que dá, e el dá o que dá, e ao final, para poder optar o mellor a facer unha rebaixa máis significativa neses tempos, hai que xa ir pensando noutras motorizacións ou noutro tipo de vehículos, porque a verdad que, como vimos dicindo durante toda a fin de semana, son coches que están diseñados, construídos por e para correr en terra, con especificacións de terra, e a verdad que ten un mérito increíble o que fan con estes coches. Bueno, que estamos claro, he demostrado además que Pisco Bentín
o que lle caia nas mans faino rápido, faino espectacular, da igual a montura, xa o vimos en Rally Mix ou en rallies con esas monturas de Dakar, a verdad que, bueno, pois con resultados increíbles, un espectáculo increíble, disfrutando ele, facendo disfrutar, que al final cando se combina eso, pois os resultados salen solos. Miraba a modo apunte unha entrevista dun reconocido piloto español como Miguel Fuster, que decía que cuando se disfruta los tiempos salen, ¿no? Reflejo diso pode ser as actuacións que fai Pisco, non? El vai dentro do carcross como se estuvera un ano pequeno xogando no parque, e ao final, pois, iso notase desde fora, a verdad que dá un bo espectáculo, e a hora de salir os tempos salen solos, non? Cando se disfruta todo sale redondo. Bueno, pois xa esperando, como digo, a reanudación con esas últimas unidades. A cara de Miguel estresado, pero xa vai cambiando un poquinho mellor, porque o sufrimento está acabando de que todo sala perfecto, todo este pois en perfectas condicións. Pode estar orgulloso tanto él como o seu equipo de actuación que fixeron este fin de semana, a escudería Taboada, e xa escuitamos o ruxir desa Forwing de Jesús López Fernández, que será ese último pelotón para cerrar esta subida Taboada 2026. Saída para o Forwing RS23 de Jesús López Fernández, máis taller competición, que, pois, como digo, estas últimas unidades afrontando ahora sí o derradeira manga. E vamos xa cos tres últimos nomes que van a afrontar esta cuarta manga. Manuel Rey, de Manuel Rey Álvarez, co Radical SR3, que toma partida, e só nos queda nesta línea de salida por dar por concluída esta participación no 2026 a Ourensán, a Bran Vázquez. E bueno, só Ourensán a Bran Vázquez, de verdad, porque xa non temos a Jacobo nesta manga. Por lo tanto, cerrando a saída do Ourensán desde a escudería Celanova Motor, non é outro que a Bran Vázquez co esa osella GJRB, que o que fai dar por concluído esta cuarta manga e derradeira, cuarta manga oficial e derradeira desta subida Taboada 2026. Vamos a ir con eses últimos tempos que temos chegando á línea de meta desas últimas unidades que afrontaban estes 3 km 300 metros. ¿Cómo está? Está arriba. Xa temos máis tempos, Quique, adiante con eles. Tempo para Jesús López, que deixa o crono en 1:36.755. Pois o resultado da Forwing RS23, Jesús López facendo ese tempo de 1:36.755. Falta por chegar o tempo de Manuel Rey, así como de Abraham Vázquez, e daremos por rematada este taboleiro de tempos. Depois será momento de facer as sumas para ter esa clasificación xeral final. Tempo xa en meta de Manu Rey, que deixa o crono en 1:41.221, e a espera de que entre xa en meta Abraham Vázquez para dar por finalizada esta 13ª edición da subida Taboada. Cando chegue Abraham daremos o tempo, reiteramos, gracias a todas as institucións
Federación Galega de Automobilismo, patrocinadores e Escudería Taboada, que fixeron un traballo espléndido. Recollemos os bártulos e iremos a dar a entrega de premios a Abraham Vázquez en meta cun tempo de 1:32.622, que sigue sendo récord da categoría, e cerramos así, Samuel, o que é a 13ª edición desta subida Taboada. Así que, Kike, último tempo de Abraham Vázquez, momento, como digo, para que nosos compañeros da Nubesport poñan todo en orden nesa clasificación xeral. Nos, como ti dices, agradecendo pois a presencia e o trato, a nosa presencia aquí e o trato recibido por a Escudería Taboada. Al final pudo sacar adiante con dificultades, un pouco, pois isto chegou a última hora, pero bueno, moi orgullosos de estar facendo esta retransmisión nesta subida Taboada, moi contentos de todo o trato recibido, e agradecer non só a Escudería, como digo, a todos os voluntarios, a todos os traballadores da FGA que temos aquí desplazados, e polo tanto, pois que todo fora un éxito, que todo transcurrira pois sin ningún tipo de incidencia salientable, todo correcto, todo en orden, disfrutando deste arranque do Campeonato Montaña Xunta de Galicia Circuito Internacional de Montalegre 2026. Polo tanto, solo queda darlle reconocemento nesa entrega de premios a todos aqueles que tuveron premio. O noso reconocemento vai para todos que conseguiron completar esta subida Taboada 2026. Quique, gracias pola túa presencia. Gracias a ti por contar comigo tamén. Reitero, agradecementos a todas as institucións, patrocinadores, Federación Galega de Automobilismo, que fan posible que estuéramos todos disfrutando desta primeira carreira do Campeonato Galego de Montaña 2026. Nada máis, recollemos os bártulos e vamos á entrega de premios. Bueno, un agradecemento especial tamén, antes de rematar, para Julio de Cubi Social Media con ese dron, co peso desta retransmisión, porque foi el que empuxo todo a funcionar, hai que dicilo, así como nesa segunda parte do trazado que tiñamos a Izan Gómez con ese segundo dron. Enhoraboa polo seu traballo, un traballo pois vital e imprescindible para que isto se levara a cabo. E como digo, damos por aquí o no apartado deportivo por rematada esta subida Taboada 2026. Vamos coa entrega de premios nuns intres xa pois na plaza principal de Taboada. Moitas gracias a todos por este inicio de montaña. Moitas gracias, Taboada, polo seu acollemento. Vémonos na próxima. Un saúdo.